As reiteradas denuncias dos propietarios dos chiringuitos situados nos areais de Barraña e Praia Xardín, debido aos continuos roubos que estaban sufrindo nos seus establecementos, fixo que se iniciara por parte da Garda Civil unha investigación. Esta deu como resultado nos últimos días o arresto de 3 veciños da localidade. O Instituto Armado acúsaos de ser os presuntos autores de alo menos 11 delitos de roubo con forza, tentativa e furtos, así como apropiación indebida das cousas. Non só nestes negocios, de onde se apropiaban de todo tipo de bebidas, comestibles e aparellos eléctricos, senón tamén doutros locais do termo municipal. A Garda Civil atribúelles a eles os intentos de roubos a 2 bares no casco urbano, outro na igrexa de Lampón, e tamén a subtracción de 2 máquinas recreativas nun local hostaleiro que deixaron prácticamente inservibles. Segundo informaron fontes policiais, trátase de vellos coñecidos das forzas da orde, os que lle constan antecedentes anteriores por causas similares. Os 3 detidos xa pasaron a disposición xudicial no xulgado de Garda de Ribeira. Para 2 deles decretouse o seu ingreso en prisión sen fianza.